o que non imos permitir é que nos coloquen unha bomba ambiental no rural galego como a macrocelulosa de Altri. Un proxecto sobre o que mentiron, enganaron e ocultaron información tanto a este Parlamento e a cidadanía. A empresa que promove este proxecto é portuguesa. Si é tan excelente, por que xa non a queren en Portugal? Sabe por qué? Porque é un proxecto contaminante. Non imos permitir que nos colen como industrialización o que é unha agresión medioambiental descomunal que consumiría cada día máis auga que toda a poboación da provincia de Lugo. E por riba, subvencionada con 250 millóns de euros de todos e de todas. Industrializar Galiza, sí. Contaminar Galiza e hipotecar o futuro das seguintes xeracións, non, señor Rueda.